buenas tardes, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. La semana pasada el nacionalista Pepe Gómez Fandiño tomaba posesión como edil de la Corporación Naronesa tras renunciar el ex portavoz Pablo Villamar. Pues esta tarde queremos conocer al nuevo concejal que nos cuente cuáles son todos sus retos y cómo ve el panorama del vecino municipio. Y por lo tanto, esta tarde está aquí Pepe. Muy buenas tardes. Muchas gracias por venir. Gracias a vos por venir. Primero, darle la enhorabuena por asumir esas nuevas carteras, promoción económica, xestión orzamentaria y xestión de polígonos, ¿no es así? Efectivamente, son as mesmas concellerías que leva Pablo, simplemente unha sustitución, un cambio de persoa, pero vamos, o que as áreas e o reparto das áreas no goberno segue sendo o mesmo que antes. Áreas importantes. Sí, son áreas importantes, son áreas a priori máis escuras ou menos vistosas que outras, porque efectivamente no caso desta área de Facenda, pois non é unha área que poidas vender proxectos ou que poidas levar a cabo proxectos así que sexan visibles para a ciudadanía. É un labor máis escuro, as contas do Concello, programas así de promoción económica que, bueno, por aí sí que ten certa imbricación coa sociedade, pero é verdade que é unha área escura, pero bueno, tamén moi importante para o Concello. Me comentabas que asumes estas carteras, mientras que la concejala Teresa Sabio es la que asume la portavocía del grupo. Sí, pensamos dentro do BNG que tiña sentido que a persoa con máis experiencia dentro do grupo municipal que fora quen asumira a portavocía. Teri xa leva, a miña compañera leva xa sete anos dentro do Concello e, bueno, lóxicamente coñece moito mellor que a min a realidade política de Narón e o lóxico era que fora así, vamos. ¿No le asusta asumir estas carteras ahora, en este momento, en esta etapa que podemos decir la más complicada, porque estamos a nada de las elecciones? Bueno, mentiría se digo que non, sí que me asusta. Efectivamente, aparte, entre que Pablo presentou a renuncia e eu, fui nomeado como seu sustituto, pasaron 2 meses, porque o mes de agosto é un mes inhábil e toda a tramitación pois sempre se complica máis. E o feito de que se prolongara tanto tempo, pois parecía que como que nunca acabara e nunca se iba ese estado de nerviosismo, pero bueno, agora os nervios son menos e creo que xa estou máis centrado neste punto e xa teño asumido pois que, bueno, que vai ser o meu traballo durante estes 8 meses que restan para rematar o mandato. Una vez asumido este trabajo, ¿cuáles son los retos que se ha propuesto en las diferentes carteras que lleva a cabo? Ben, como che dicía antes, o feito de que queden 8 meses para unhas eleccións, que sexa o 2019 un ano electoral, pois non pode ser máis unha política máis que continuista. Efectivamente, dentro de que estamos de acordo todos, e eu particularmente na política económica que se fixo, estando Pablo Villamar ao frente, o normal é que se dé continuidade a ese traballo, tendo en conta ademais que é un ano electoral, que vai haber eleccións en maio do 19, pois lóxicamente ten que ser un ano de transición e de, bueno, ir rematando as cousas que xa comenzaron con anterioridade cando estaba Pablo ao frente destas áreas. Por otro lado, el Partido Popular el otro día demandaba que la alcaldesa aún no hubiera dado ese borrador presupuestario. ¿Están trabajando en él? Sí, a verdade é que levamos varias semanas traballando nel. É un traballo técnico, un traballo de recopilación, é un traballo de posta en común de todas as necesidades do Concello e levamos xa varias semanas traballando. Pase que é verdade que ainda estamos en tempo para presentar os orzamentos e que estean en vigor, que sea a nosa idea, que estean en vigor en xaneiro do ano que ven. Pero estáse traballando neso, igual que se está acabando de traballar no tema da modificación das ordenanzas do Concello de Narón, as ordenanzas fiscais, que esperamos que xa este mes ou o seguinte pois que poidan estar xa aprobadas e con vistas a estar xa vixentes o 1 de xaneiro. Es que recordemos que los presupuestos de este ejercicio los comunicaba Pablo Villamar como los más altos de la historia del municipio, con 31,8 millones de euros, casi 2 millones más que el ejercicio anterior. Podemos decir que las cuentas de Narón están bastante bien. Sí, as contas de Narón están saneadas, esa é a realidade. E a realidade é que cando o BNG, a través de Pablo Villamar, asumiu a Concellería de Facenda e Promoción Económica, había unha situación económica dentro do Concello complicada. Era unha época na que a crise estaba producindo un impacto moi forte na xente, que ao final ten que ser a nosa preocupación central, as persoas, os habitantes de Narón, e eso se reflectía de alguma maneira nos ingresos do Concello. Deixou de haber ingresos por actividade económica, por construccións, deixou de haber unha serie de ingresos, deixou de haber tamén
a chegada de fondos do Estado, porque non había plans xa Zapatero nin de ningún tipo, e efectivamente o Concello resentiuse desa situación. E a débeda do Concello en 2011 eran 12 millóns de euros. A débeda cos bancos era 12 millóns de euros. E hoxe en día, gracias, bueno, en parte, ao último modificado que aprobamos hai un mes e medio, hoxe en día a débeda do Concello vai quedar a cero. Son 12 millóns de euros de débeda que fomos capaces de eliminar tratando de que non afectara a política social e a política de atención ás persoas. Todo lo que conlleva el no tener una deuda. As persoas que teñen hipoteca, sempre poño o caso, pode parecer unha tontería, pero é verdad, as persoas que teñen hipoteca, que teñen esa carga todos os meses, saben o importante que sería non tela. E neste caso é importante que non teña débeda, porque é unha maneira de liberar cartos que podes utilizar para facer investimentos. E efectivamente, Narón non é a Arcadia e nin é a panacea, ten as súas tamén dificultades e ten as súas necesidades. E desa maneira, liberando eses cartos que antes destinábamos a pagar débeda, agora podemos dedicalo a facer investimento. Por exemplo, en temas importantes que se puderon retomar nos últimos anos, como é o saneamento na zona rural, que temos que avanzar e temos que ser máis decididos a hora de poder completalo. Ese é un dos obxectivos do goberno de Narón. Por lo tanto, por lo que nos está comentando, sí que también parece que esos presupuestos van a ser continuistas. En este ejercicio primó la inversión, el impulso a las políticas activas de carácter social, educativas y en la implantación de servicios públicos y reducción de la deuda bancaria. Es decir, van a seguir con la misma línea. Sí, non pode ser de outra maneira. Aparte, creo que sería hasta un pouco groseiro que non fora así, tendo en conta que o próximo ano é un ano electoral. Entón, todas as organizacións que políticas de Narón temos as nosas expectativas, pero bueno, o normal é que en ano electoral pois non haxa nada que, digamos, que difira moito do que se ten feito durante o que non fixeches en 3 anos e medio, pois non o podes facer en 6 meses. Entón, o lógico sería así, é o normal. Otro de los temas que usaron la oposición es para hablar del IBI. ¿Usted cómo ve las actuaciones que han llevado a cabo? Bueno, son medias verdades e as medias verdades normalmente acaban convertíndose en mentiras. Quero dicir, efectivamente, a recadación do Concello ao longo destes últimos anos polo IBI, polo imposto da contribución, aumentou. É verdade que aumentou por moitos factores. Un deles porque efectivamente Narón medra en habitantes, mentre que agora podemos estar diante dun período de estancamento, pero nestes últimos anos, en 10 anos, efectivamente o padrón de habitantes de Narón medrou, co cual as vivendas ocupadas medraron e os bens declarados tamén medraron. E iso fai que, digamos, o volume total do que ingresa Narón polo IBI medre. Logo houve outras circunstancias de carácter político e o BNG, neste caso, non gobernou nunca no Estado. E a decisión, por exemplo, de Mariano Rajoy, cando chegou ao goberno do Estado, de obrigar os concellos a subir o coeficiente, invadindo unha competencia que é municipal, o Concello que pode decidir o coeficiente, 0,65, 0,70, eso obrigou a subir o IBI e, lóxicamente, a castigar os veciños nese sentido porque se lles encarecía o recibo. E logo, aparte, estamos ante un aumento dos ingresos pola regularización catastral que tampouco aprobou o BNG porque o BNG non está gobernando en Madrid. É unha regulación catastral que inicia de oficio o Ministerio de Facenda e que, efectivamente, pois permite sacar a luz bens que non estaban declarados e iso incrementa, lóxicamente, os ingresos polo IBI. Pero a realidade é que en 2011, cando o BNG chegou á Concellería de Facenda, o coeficiente estaba no 0,67. O goberno de Mariano Rajoy obrigou durante 2 anos, 2012 e 2013, deixalo no 0,70. E hoxe, en día, do 0,70 no que estaba, obrigados como estaba, hoxe está no 0,62. Entón, efectivamente, os datos están aí, son as cifras, son as que son. Otro de los temas que podemos decir, uno de los principales que se habla ahora en Narón, es sobre esa senda peatonal y ciclista que se pretendía construir en la parroquia de Oval. Finalmente, por no llegar a un consenso entre los ciudadanos, la Xunta decidía destinar esos 800.000 euros a otras obras. ¿Qué opina de la decisión? Bueno, a mí dame pena que non se poida facer esta obra porque efectivamente considero, e considero a organización a que represento, que é o BNG e o grupo de goberno, que é unha
unha obra interesante para o Concello. O que está claro que neste sistema político que temos hai un reparto de competencias e cada administración ten que asumir as competencias que lle corresponden. O que non pode facer a Consellería é pasarlle a pelota ao Concello para que resolva un conflito que creou o seu proxecto cos veciños. Hai veciños afectados, nos comprendemos, o grupo de goberno tratou de transmitir, de trasladarlle á Xunta, e así lle trasladou á Xunta unha serie de melloras no proxecto para evitar que eses veciños se viran tan afectados, porque efectivamente hai veciños moi afectados, e é unha competencia da Xunta. E é a Xunta que ten que asumir as súas competencias e a súa responsabilidade. Non pode ser que unha institución como a Xunta, unha consellería como a de infraestructuras, pois que lle pase a pelota a outra administración para que redacte o proxecto e se encargue ela de solucionar ese problema. Deberían haber tenido unha maior comunicación con os ciudadanos, la propia Xunta? Sí, é evidente que sí, eu creo que sí. Efectivamente, pode haber momentos puntuais no que pois, probablemente houber algunha actuación que non fora adecuada, quer decir, eso efectivamente sempre pasa que hai un conflito social, pois sempre a mellor se din cousas ou se fan cousas pois que non son as normais ou non son as que se deberan facer nese caso. Pero evidentemente faltou comunicación, que é unha obra, estamos falando de cerca de 800.000 euros que se deixan de invertir nun proxecto interesante, porque é verdade que melloraba a seguridade viaria da zona, e bueno, e é verdade que as sendas peonís e ciclistas pois están facendo por todo o país, e supoño que si se están facendo, pois serán beneficiosas para os lugares onde se fan. Nos encontramos en un punto en el que ahora la Xunta dice al Concello, ahora os dejamos a vosotros la pelota en el tejado si queréis crear un proyecto consensuado entre los vecinos y después ya veremos, destinaremos cuando se pueda pues esa partida de esos 800.000 euros. ¿Se va a llevar a cabo ese proyecto? Es fácil. A alcaldesa anunciou recentemente que había un ofrecemento á Xunta para redactar un novo proxecto sempre que a Xunta, lóxicamente, pois garantise que se iba a facer ese investimento, non? Que son pois cerca de 800.000 euros. É que máis non pode facer máis deso non pode facer o Concello e aínda así pois considero que xa está facendo máis do que debera. Quero dicir, repito, xa sei que son un pouco pesado, pero cada administración ten que asumir as súas competencias, e que este é un sistema que funciona así. Nós non podemos estar invadindo competencias nin da comunidade autónoma, nin do Estado, nin as competencias que ten a Deputación. Eso é absurdo, decir, porque non funcionaría, isto non pode funcionar así. Cada un ten a súa área e ten que xestionar o mellor posible a súa área, pero nós non podemos estar invadindo competencias dos demais. E neste caso a Xunta o que fai é directamente inhibirse de todo isto e pasar a pelota ao Concello. ¿Temen que no haya esa partida? Aunque desde Tel Vázquez hablaba que sí, que no se sabría cuándo, pero que habría esos 800.000 euros, o casi 800.000 euros. Eu teño confianza na palabra das persoas, e se as persoas dan a súa palabra e aparte públicamente de que vai ser así, pois sí, considero que sí teño que fiarme da xente, lóxicamente, sí. Por lo tanto, podemos decir que van a intentar hacer lo posible para llevar a cabo ese proyecto consensuado con los vecinos. Sí, xa o manifestou a alcaldesa recentemente. ¿Qué supondría esa nueva senda peatonal e ciclista en la parroquia? Bueno, basicamente é unha cuestión que melloraría a seguridade e a mobilidade na zona. É unha estrada moi concurrida, con moito tránsito e efectivamente pois fai falta, digamos, pois pasos para peóns e para ciclistas máis seguros dos que existen actualmente. Eu creo que as sendas en xeral, ciclistas e peonís, pois son beneficiosas. O concepto en sí mesmo é beneficioso para a zona nas que se localizan. Agora ben, como toda obra, pois hai que buscar as solucións aos problemas que van xurdindo, e neste caso a Xunta non o debo de facer ben porque non foi capaz de solucionalo. Por otro lado, la semana pasada se cumplía un año desde que Marian Ferreiro asumía su bastón de mando y subía a la alcaldía de Narón. ¿Qué valoración haría de este año de gobierno? Ben, é unha valoración positiva porque efectivamente nos seguimos no goberno, o digamos, o goberno de Narón sigue sendo o mesmo que o que era co anterior alcalde, con José Manuel Blanco, e nese sentido, pois, só podo decir que é un pouco continuidade do que viñan desenvolvendo nos últimos anos. Non hai cambios, a relación é boa, de compañeirismo, efectivamente, e os proxectos que están en marcha se continúan, e só podo decir que as cousas están funcionando relativamente ben, como todo na vida, e como decía
como decía casi todos os días Pablo, que é unha lección que aprendín, todo é mellorable, efectivamente, pero tamén é certo que a perfección non existe, entón sempre cometemos erros, equivocámonos probablemente todos os días, pero tratamos de corrixilos para poder non cometelos máis. Eso. Como comentábamos anteriormente, a nada, 8 meses están esas elecciones municipales, como ve el panorama político? Probablemente estea máis fragmentado que nas últimas eleccións, hai actores novos, actores que naquel momento xa estaban funcionando, pero non quizáis no ámbito local, sino que estaban funcionando máis na esfera pois, estatal ou Estamos hablando de Ciudadanos, por exemplo. Podemos, en aquel momento, en 2015, pois ainda se estaba artellando todo, non... Bueno, lóxicamente, poñer en marcha unha maquinaria como un partido desa dimensión pois é un proceso lento, non é dun día para outro. E logo, pois, supoño que o resto dos actores políticos que agora mesmo formamos parte da corporación, pois, seguiremos tamén, bueno, sairemos tamén a ese proceso electoral. Entón, eu o que prevexo que vai ser un panorama máis fragmentado, con máis opcións para a cidadanía para elegir e... Con más posibilidades entonces de unión entre los partidos para poder llegar de nuevo... Sí, que conste que en Narón, aínda que a veces se fale de que as coalicións e as alianzas pois é unha cuestión complicada, de que se poida levar adiante, que sempre fracasan e tal. Bueno, en Narón hai un tripartito e no mandato anterior había un cuatripartito, quer decir, que sempre que hai vontade... E se llevan a cabo las cosas. E a veces os gobernos dun só partido pois tampouco funcionan ben porque hai tensións internas e demais e non funciona todo ben que debería, seguindo esa lógica que ten a xente de que é mellor que goberne un e que non haxa problemas. A veces, efectivamente, dentro dos propios partidos hai problemas e os gobernos dunha soa cor non funcionan tan ben ou todo o axilmente que deberan, ¿no? Entón... Recordemos a los telespectadores que Narón gobierna Terra Galega junto con el BNG y el Partido Socialista. Tal vez la clave sea el llegar a esa unión, el consenso entre los tres partidos políticos. Sí, hai un acordo de goberno con uns puntos en común que Por ejemplo, te digo, por ejemplo en Ferrol comenzamos con el Partido Socialista y la unión de Podemos aquí de Ferrol en Común. Finalmente se fracturó ante la falta de consenso. Podemos ver que en Narón ese consenso existe. Sí, existe, en puntos fundamentais existe, logo cada partido ten o seu programa electoral e hai cuestións nas que non estamos de acordo e así se manifestou en diferentes plenos. Un caso, por exemplo, é a taxa de saneamento. Nos votamos en contra de todo este proceso para rematar o saneamento, para completar o saneamento na ría de Ferrol. ¿Qué cree que va a pasar con esa tasa de saneamiento entre Ferrol y Narón? ¿Llegaremos en algún momento a un acuerdo? Sí, vai haber un acordo, efectivamente. É un acordo simplemente a diferencia que hai agora no tema das cantidades, no estudio, no que un concello e outro cree que o que se debe pagar o coste do servizo. Pero, bueno, efectivamente, o servizo ten un coste e hai que axustalo ao coste real. Para iso ten que haber un estudio económico serio e un estudio económico riguroso que diga efectivamente cales son as cantidades. ¿Cree que antes de que lleguen las elecciones se llevará a cabo el acuerdo? Sí, eu creo que sí. Es bastante optimista, ojalá sea así, pero parece que constantemente se acerca ese momento de ese acuerdo y siempre pasa algo para que vaya para atrás. Seguiremos atentos de a ver lo que sucede, sabiendo todos los problemas que existen en Ferrol con esa tasa de saneamiento, que también es verdad que se dan pasos para adelante y después para atrás, y es cierto que hasta que se tenga estable, pues no se podrá llevar a cabo pues ese acuerdo. Estábamos hablando de las elecciones y con motivo de ellas, esta semana, mañana mismo, vais a realizar una asamblea para conocer la propuesta de quién va a ser el cabeza de lista. Sí, efectivamente, mañana temos a asamblea na que se vai a elexir a persoa que vai encabezar a lista do BNG de Narón ás eleccións municipais do ano que ven. Bueno, hai unha proposta e mañá hai a asamblea, os militantes e simpatizantes do BNG os que teñen a última palabra. ¿Tan solo hai unha proposta ou hai varias? Hasta o que eu sei, pero bueno, solo hai unha proposta. Y antes de cámaras le he preguntado quién era y no me lo ha dicho. Voy a intentarlo a ver si ahora me lo suelta. No. No vamos a poder saberlo, ¿no? Hay que esperar a mañana. Hay que esperar un día solamente, tampouco é tanta espera. Pues tendremos que esperar a mañana. Pepe Gómez Fandiño, ha sido un placer tenerte esta tarde aquí en Espacio Abierto. Estaremos atentos de todo lo que suceda y mucha fuerza y para esta nueva etapa seguiremos pues
conociendo todos los pasos que vayan llevando a cabo. Muchas gracias. Muy bien, gracias Natalia, a ti, gracias. Y muchísimas gracias también a todos ustedes por estar ahí al otro lado del televisor. Recordarles que nos pueden seguir en nuestra página web www.tvcerrol.es. También nos podrán encontrar a través del canal a la carta en YouTube o por las propias redes sociales. Que tengan muy buena tarde.